Que empezamos en media res, xa da igual de decir boas tardes, as cousas dades todos por saudados e presentados. Eu sei que quería empezar a falar do libro pola fase de produción do libro. É dicir, este é un libro que fala da pandemia. De feito, nós facemoslle bastantes coñas na propia portada. Sale cunha máscara. O código de barras tamén é unha máscara. Moito do que se produciu durante a pandemia, os autores despois como que colleron certa distancia, porque cambiou todo afortunadamente. O da pandemia foi máis curto do que se pensaba, e como colleronse un pouco de respeto. Tú mantiveches aí na túa. Sí. Como foi a cousa? Bueno, como o de seguir publicando, a pesar, bueno... Claro, decir, unha vez que o fixeches, xa pasada a pandemia, viches que ainda como artefacto narrativo tiña interese, non? Sí, porque, a ver, que hai moita xente que non... A mí a pandemia interesoume, conmocionoume, tamén interesoume, tamén non só por a pandemia mesma, non? Que por suposto, estar pechado na casa e todo aquilo, pero bueno, non tive moito medo, porque houve un gran problema da pandemia foi que unha gran parte da poboación occidental, e galega tamén, descubriu o programa da finitude, non? Entón, houve xente que un medo a morrer impresionante. Ben, eu, afortunadamente, dende eso non padecí moito, pero o que si me chamou a atención foi o problema de que a pandemia, aparte de todo, é un momento de apoteose do estado policíaco, non? É dicir, que aparte da pandemia, ti abrías a televisión e vías ali todos os días uns tíos uniformados que noutro contexto houbera sido un golpe de estado ou algo así. Dices, pero isto que é, non? Ou uns tíos que viñan desinfectar, uns militares por a Alameda desinfectando e tal, e outros tocando os tribunales, eso, co himno, porque todo o que contou aí non pasou nun sitio ou noutro, non? Aí aparece un coche, uns militares ou un guardia civil da unidade da UCO, non? Cun coche que, bueno, isto pasou en Monforte, pero eu situo en Ourense, pero pode haber pasado en Ourense, non? Que uns tíos que van ali co himno a todo meter e tal, e que no caso de Monforte detuveron a un paisano que iba a alimentar unhas cabras. Entón, bueno, eu poño noutro contexto, pero fago un esperpento humorístico a propósito dun asunto, pero que realmente, a ver, o asunto foi así, tal cual, ou moi parecido, porque aquel señor das cabras non solamente foi ali interceptado por a Guardia Civil, é que saliu na Antena 3 en prime time, e recordo o tono escandalizado das locutoras da televisión, porque claro, xente que xa non está afeita porque o tipo de Monforte é un señor que o seu pai, o seu avó, el mesmo de rapaz, estaba afeito a vivir nun mundo que tiña que procurarse os alimentos casi todos, non? Entón, por suposto, cuidaba a vaca, o porco e tal, pero a señora da Antena 3 obviamente non sabe, non pode estar na mente dun señor que, por suposto, antes de deixar morrer as cabras, e para ele salvar as cabras é o mesmo que si é moito máis importante que salvar a patria, realmente, porque ou que salvar por qué? Pois porque é que para ele ten unha relación, digamos, bueno, entón, este tipo de anécdotas de incomprensión, antes viñamos falando de outra, que é o feito de acaparar papel higiénico, non? Claro, eu vivín nunha sociedade, aínda, meus avós, e eu, cando vivín con eles, cando meus pais marcharon para Suiza, o noso papel higiénico era a berza galega, non? Que en ourensano chamase coella, que é unha deformación da palabra coubella, que é como é, unha coubella que é unha couva, en ourensano é couva, non couve como en portugués, pero é couva. Entonces, claro, entón eu, se teño que acaparar, supoñendo que me encontrase, teño que buscar a forma de sobrevivir a familia, o último que se ocurriría é o papel higiénico, non? Compraría, pois eso, unhas conservas, compraría calquera cousa, pero o papel higiénico non, porque digo, bueno, a cantidad de erva que hai por aí, entonces, eso é último. Sin embargo, a población urbana de repente, pois entroulle unha, non? Entón, todo este tipo de anécdotas trascenden a anécdota porque o que fan é introducir un conflitos culturais, non? Bueno, aparte do tema directamente policial, porque o xénero policial, esa é outra, por eso me interesou, o xénero policial actualmente, porque claro, a historia da literatura policial que é moi grande, entón hai etapas, pasou por etapas moi distintas, non? A época inglesa esta de Sherlock Holmes, que aquí todos coñecemos, bueno, que por que triunfou aqueles folletís que non escribían nos periódicos, as historias de Holmes, triunfou porque Jack o Destripador estaba matando todos os días prostitutas en Londres e nunca foi detenido. Entonces, de repente, o que facía a literatura policial tipo Holmes é que un detective privado
con métodos científicos unha especie de xenio de tal, deixen ridículo as cortanllarlle ao Estado e resolve o problema que o Estado non resolvía de facto, non? Entonces tiña un papel consolador, a xente lía Conan Doyle, porque Conan Doyle daba unha alternativa á torpeza da policía oficial e demais, non? Bueno, entón esa é unha fase da novela negra que tuvo moita importancia, porque a policía inglesa, que só tiña o único método que utilizaba para capturar delincuentes na altura era a tortura, e o sea, collían un flar, daban unhas hostes e se cantaba ben así, non? Pois nada, non? Resulta que a partir de Sherlock Holmes compraronse unha lupa, o sea, esa cousa ridícula que hai e empezaron a analizar as pegadas, por lo tanto, aí pasou a ficción, pasou a realidade, non? Pero logo chegamos á novela americana, que é a fase clásica da novela americana, de Chandler, de Hamlet, bueno, aí é unha forma de realismo crítico, é casi como o neorrealismo italiano en cine, pero en novela. Entonces, para que vale aquilo? Para contar toda a corrupción que había na época da Gran Depresión, as mafias que estaban alrededor do boxeo, por suposto, a policía aparece directamente implicada na corrupción das mafias e demais, non? Bueno, entón este é un modelo daquela época. Logo, claro, como todo vai evolucionando con a sociedade, cando os Estados Unidos nos anos 50 ven o macartismo, a unha reacción conservadora e tal, aparece o Mike Hammer, que é o detective que crea Mike Spillane, que este é unha especie de antecedente de Harry o Porco. Este é un señor que tamén é anti-Estado, pero por a dereita. É dicir, é un señor que considera que o Estado é demasiado garantista, que se lle dá demasiado garantías aos delincuentes, e co que compra un detective que execute como un vaqueiro de un cowboy do oeste, non? Entonces, aí hai toda unha serie de detectives desa época que son pistoleros, realmente, non? Que o que fan é matar os delincuentes, entón teñen un efecto consolador sobre o público de que fan o que non deixan fazer os suíces, digamos, non? Bueno, seguindo así, bueno, o caso francés, como o caso francés é o tema de Francia é o tema do Estado, non? Desde a Revolución Francesa sempre son estatalistas, centralistas, xacobinos e tal. En Francia non se pode concebir unha literatura como anglosaxona de detectives privados que deixen ridículo a policía. Por lo tanto, en Francia os detectives son sempre funcionarios da CIDT, son policías oficiais que tal. Bueno, no caso de Simenon o que fixo foi librar deso facendo novelas psicolóxicas. Realmente Simenon é unha galería de personaxes psicolóxicos, e o seu detective, o Maigret, en realidad é casi un psicólogo, máis que un policía, non? Pero bueno, esa é unha excepción, ou un Manchete ou outros, pero en xeral en Francia predomina o Estado, digamos, que é o que resolve os entuertos, non? E tal. Pero, que pasa actualmente que a novela policial? Actualmente o que pasa que a novela policíaca é que, se xulgamos, por exemplo, por o que triunfa en España, que é a serie de Lorenzo Silva, dos Guardias Civiles, Bevilacqua, e non sei que máis, bueno, incluso a Jiménez Barret, que o que fixo foi que pon unha muller policía, pero a intención, a estrutura é a mesma. Que ocorre pero incluso en Italia, o Camilleri ou a León, Dona León en Venecia e tal, ou hasta ou Escandinavia, ou Mankel ou tal. En que consiste realmente a novela policial actualmente? Consiste nunha apoloxía do Estado policial. Pode ser do Estado policial socialdemócrata, tipo en Suecia, non? Ou dun Estado policial directamente tal, pero en certo modo, e xa non digo nas series, porque se ves no que é de unha serie de televisión, se o ves en letra ainda bueno, vai poder, pero na televisión a literatura policial actualmente parece feita para reclutar xente para a policía, non? Porque son os xusticeiros que arreglan tal, son humanísimos, collen os cegos e pasan os semáforos con eles, traballan 20 horas ao día, traballan 20 horas ao día, é unha xente maravillosa, nunca protestan polo que cobran. Exactamente. E entonces realmente, pois, bueno, logo iso sí, engaden algo de costumismo, porque o problema da novela clásica, a novela clásica americana na versión americana e tamén na de Holmes, o detective clásico que tiña varios inconvenientes para a actualidade, non? Un deles é que é moi masculino, porque é un mundo moi masculino, como pasa co oeste, a novela do oeste, pois, as mellores películas do oeste, non? De Howard Hawks, de tal. Home, pode aparecer unha muller, pero bailando cancán nun salón, pero realmente é un mundo totalmente masculinizado, non? Bueno, e nos detectives tamén, porque a literatura policial, no fondo, é unha continuación urbana do oeste. É dicir, que os detectives que vemos na serie negra son tíos solitarios, que ainda que teñan un romance no curso da novela ou da película, acaban sempre ben solos ao final, é dicir, son tíos asociales, non están integrados, non? Por exemplo, o Chandler, o de Chandler, ou Marlowe, pois é un señor que moitas veces chega a casa e ten que xogar unha partida de xadrez contra si mesmo, porque non
non ten nadie máis, non? Bueno, pois isto é que no oeste chegaba o cowboy a un poblado, armábase a ensalada de tiros correspondiente, o follón e tal, e a continuación seguía cabalgando cara ao sol, marchabas, non tiña nin familia, non sabíamos onde viña, nin pa onde iba e tal, bueno, e entón o xénero negro clásico heredou do oeste este asunto. Os detectives son xente asenta, rara, excéntrica, solitaria e tal. Entón, claro, eso tropeza coa literatura de masas, e entón agora tu colles a serie de Ana León e sabes que a muller de Brunetti sabes todo o que come a semana, sale todos os menús, non? Sabes como se fan os menús, tal, a que colexo van os fillos, o sea, hai unha humanización do que en certo modo é positiva, porque reflexa máis a realidade, pero ten un elemento negativo, e é que é conformista, porque a ventaxa do detective ese solitario, extraño e tal, é que tanto na novela negra como na do oeste, é que por ser un outsider e un tío tal, ten unha visión distante, diferente do, e non se deixa arrastrar por a época, non? Por poñer un exemplo do oeste, que é máis fácil, que temos máis na cabeza, que collemos a película de Sen Perdón, de Clint Eastwood, non? Clint Eastwood é un señor que é un votante de Trump, é un señor da dereita americana máis extrema, pero a película Sen Perdón é unha película subversiva, totalmente subversiva, é unha película onde o xerif, que é o representante da lei, conseguiu, a base de pegarlle unhas malleiras aos pistoleros que pasan por ali, e a un incluso de retorzo o cánoda e a de humillalos e tal, que impoñer a paz e, polo tanto, a prosperidade e os negocios, incluídos os negocios da prostitución, claro, no salón e tal, é toda unha balsa de aceite, ata que unhos dos vaqueros, que son uns descerebrados, lle cortan a cara a unha prostituta nun día que están borrachos. E entonces as prostitutas, en lugar de quedar contentas con eso, recaudan un diñeiro que teñen aforrado e dan unha recompensa a quen mate aos dos vaqueros. E entonces aparecen dos desgraciados por ali, non? Ou tres, que son uns individuos que veñen a cumprir por os cartos, pero que veñen a facer? Veñen a atacar os cementos da sociedade, a lei, o xerif, para defender a unhas señoras que son escoria dentro da cidade, non? E entonces que pasa? Pois o que pasa é que o pistolero William Manny, que é a mascarita que adopta ali o Clint Eastwood, nun salón mata o xerif e a 6 tíos máis. E cando o xerif está tumbado ali, pero remola un pouco, non? E o tío vai para rematalo, entonces di o xerif, pero se non acabei a miña casa, non facer a casa, eu non merezo morrer aquí. Entón, yo, tío, é que os méritos non teñen nada que ver. Pum! Bueno, e entonces, hasta é unha filosofía de vida, porque, é dicir, é unha filosofía nihilista, onde se dice, mira, tú eres xerif por casualidade, e eu son tal, pero aquí ni mérito ni nada. Ti agora estás aí e te jodes, e eu, como poden caer eu. Bueno, é unha película totalmente subversiva, porque o tío se marcha dali, claro, por suposto, ao final marcha, non? Non vai quedar ali despois de toda esa escabechina. Pero con que frase se despide da civilización e da sociedade? Coa frase de, como Marqués de outra puta, volvo aquí e matamos a todos fillos de puta, non? Entendes? Bueno, entonces cal é a filosofía de fondo da película esa? Pois é o anarquismo que cito aquí, que a Alonso, que lle poño é o anarquismo de Stirner, do único e a súa propiedade, é o anarquismo individualista, digamos, que é, por certo, a ideoloxía predominante da extrema dereita americana, a diferencia da europea, que son todos militaristas, que lle gusta desfilar, ou son todos meia pilas e tal, pois a extrema dereita americana son pistoleros, que están en contra do Estado, da sociedade, de calquera que se meta con eles, non? E en xeral, ese instinto é o que pasou ás novelas o xénero negro, e o xénero negro americano ten algo deso, non? Ten algo deso, porque tú ves os detectives, bueno, se non digamos o de Hammett, porque Hammett, como encima porque Chandler é máis psicolóxico, pero Hammett é un militante do Partido Comunista, perseguido naquela época por Mackenzie, e entonces o que fai Hammett é meter infiltrados nunha asociación e facer que se maten entre eles, non? Se colle, por exemplo, a película de A morte entre as flores dos irmãos Coen, que ainda que non o di nos títulos de crédito, está basado nunha primeira novela de Hamlet que se chama A chave de cristal, é a historia dun gángster, é a historia dunha amizade traicionada, un gángster que se ve traicionado por outro, e entonces o que fai é toda unha serie de operacións hasta que se venga de tal. Bueno, entón, actualmente, como a novela negra en sí mesma sería subversiva, entonces o que hai é unha edulcoración da mesma, facendo que sean todos, dice, bueno, aquí sí, na época, por exemplo, no caso español
é un caso moi fastidiado porque nas dictaduras non hai novela policial. E por eso o creador da novela policial en España, que Vázquez Montalbán, medio galego el, non? Porque por parte do Vázquez era creo que era da Póvoa de Brollón ou de San Xulián, non me acordo moi ben, pero era charnego por un lado, galego, e por outro murciano. Bueno, Vázquez Montalbán, como non pode poñer un policía como en Francia, porque aquí a policía era vil niño, ¿no? Entonces resulta moi antipático poñer de héroe policíaco a uns torturadores, que era o que había, ¿no? Eso non nun caso, se non eran torturadores, pues pero non eran desde logo personaxes empáticos, ¿no? E claro, tampouco podía usar detectives, porque na época, eu recordo de pequeno, que na revista do Reader Digest, que era aquelas seleccións que mandaban tal, había anuncios de detectives, para xencias de detectives, pero para detective, os detectives eran, como o propio Montalbán lle chama nas novelas, son huele braguetas, é dicir, só servían para cuestións de tipo un divorcio, tal, que divorcio non había, siquera era para vigilar unha infidelidade. Non podían ter armas, non podían usar, o sea, que decir, os detectives, claro, aquí se faz unha novela de detectives, eso tería ridículo, porque non entonces, como Montalbán non podía nin usar un detective, o estilo anglosaxón, nin un policía o estilo francés, o que fixo foi un enxendro, unha cousa inverosímil totalmente, que é un exaxente da CIA que ten unha amante prostituta en Barcelona e que se dedica a investigar unha, é dicir, que tes que aceptar a convención que como están ben escritas as novelas, ¿no? Aceptas a convención de que realmente pode haber un señor como aquel, pero obviamente pois é non é realista, digamos, aí rompe cosas. E entón, eso é o que había antes, pero agora, no caso de Lorenzo se ve dice, pero que agora xa chegou a democracia e entón agora a Guardia Civil pois son representantes da lei, ¿no? E polo tanto son personaxes positivos e empáticos, ¿no? E entón, para que está a novela policial agora? Pois para ver como resolven todos os crimes, non? A xente está ansiosa porque ve que non hai xusticia e tal, entonces veñen a policía ou a Guardia Civil ou as forzas do orden e resolven o problema e tal, non? Bueno, que ventaxa ten o tema da pandemia? Pois o tema da pandemia ten a ventaxa de que o policía meu, Marañón, que é un señor que podía ser un plenismo, porque é un ourensano, e en Ourense, salvo que forase educado nun colexio ben como nós, que vamos educar no instituto, non? E tal, espontaneamente seríamos todos milicianos de Michigan, porque realmente a Ourense é un sitio onde os nosos avós eran xente prepolítica, preestatal, tiñan unha mentalidade individualista, é dicir, que se iban á guerra, meus avós foron á guerra de África, e un deles apuntouse a cociñeiro e o outro apuntouse a xastre, a coser os uniformes porque non quería ir á guerra, pero non porque foran pacifistas, non é que estuveran, é simplemente porque pensaban que era absurdo ir pelear a un sitio cando, ao mellor, en cambio, na súa casa, cando veo a parcelaria, amenazaron, dixeron yo ao enxeñero, mire que eu teño escopeta non só para as perdices, o sea, bueno, entonces, que pasa? Pois que os tíos, a mentalidade deles era a dos nosos patriotas que loitaron contra os franceses na francesada, que moitos deles, a pesar do seu heroísmo, que foi incluso citado por Marx encomiásticamente, cando os franceses chegaban ao límite parroquial, desertaban, porque non estaban, os tíos non loitaban por a patria española, nin pola continuidade histórica de España, loitaban para que non lle marcharan cas patacas, nin co millo, ao exército enemigo, e que non lle... É dicir, entón, claro, moitos dos personaxes que aparecen aquí, non solamente o policía, senón tamén o gandeiro aquel tal, son personaxes, de certo modo, prepolíticos tamén. É dicir, son tipos que o que fan é, digamos, ir vivindo nas fendas da sociedade, pero non están integrados no discurso da... Como moito teñen un sentido da xusticia. Por exemplo, o Marañón, cando ve que un señor lle quere botar unha multa de 600 euros a un paisano que cobra 600 euros de pensión porque resulta que foi ali a alimentar uns patos e encontrou que estaban mortos porque ellos envenenou un veciño e empezou a rifar e tal, bueno, entón o home, claro, aí revélase, pero revélase contra a injusticia, pero non a favor da lei, porque de feito termina ese capítulo cunha frase que é unha frase que lle copiei a un personaxe que é o Baltar Padre. Baltar Padre, cando Feijóo a Xunta sacou aquela lei na que reduciu o galego no ensino, non me acordo como se chamaba a lei, non? Pero cando houve aquelas manifestacións... O decreto do plurilingüismo. O decreto do plurilingüismo, que houbera aquelas... Bueno, entonces, Baltar Padre dixo a lei para fodela hai que obedecela.
Este é o hino eu, non é que o invente, non? Entonces, a ver, cada un pode interpretar como queira o asunto, non? Pero vamos, o que está claro é que o defensor da lei non era, non? O sea, entonces o personaxe meu, pues, en ese caso cito unha frase real. Teño que decir que nesta novela hai moitas menos cousas reais que na anterior, porque os crímenes que tiña na novela anterior, tamén ambientada de Ourense, de guías caninos, existiran realmente, eran unhas mulleres que efectivamente, por suposto non era, como non estaba descoberta ainda o asesino, pois non era hipotético, e segue sendo ahora, pero bueno, os crímenes eran reais, non? En cambio aquí, como nos encontramos co problema que os nórdicos dunha maneira impúdica, digo, o polar nórdico, non, o noir nórdico, resolven dunha maneira moi extraña. Por exemplo, ves unha señora como Camila Lackberg ou Lever, non sei como se pronuncia, que vive nunha aldea de 50 persoas en Islandia, e resulta que hai 45 crimes espantosos que dices, é imposible, estadísticamente non pode ser. Entón, en Ourense tampouco é imposible que haxa tantos crímenes. Entón, ao final, tuve que inventar un, non? Entón, realmente, do crime único real de todo o que poño aí do crime é que houve un frade esclaustrado do Cebreiro que era dun concello de Ourense, dos que está lá xa indo hacia Zamora, ¿no? Que ese señor, si é verdad que se esclaustrou, si é verdad que era que foi acusado de corrupción de menores por unha rapaza de 15 anos e por un irmão tamén menor, que non era chulo, simplemente era irmão, non? Eu poño como unha carra, pero aí eran dous irmãos que foron efectivamente usados e pagados por un frade esclaustrado tal. E tamén é verdad que cando detuvo a policía, o tío dixo a frase que lle poño aí, dixo, perdín o norte. E todo foi toda a explicación que deu. Bueno, pero todo o demais efectivamente é inventado porque me vin obrigado a inventar unha trama, porque Ourense non dá para a anécdota costumista de tal, sí, pero claro, crímenes tantos non hai, non? Os que ten habido son estarrecentes, houve crímenes terroríficos que ao largo o máis terrorífico de todos foi un que estaba ali ainda, non? Ou estábamos no estudio, que era aquel señor que tiña unha academia, un famoso tío que tiña unha pasantía en Ourense e que matou toda a familia inteira. Sí, home, pois había, bueno, non me acordo como estaba a pasantía, pero era academia privada, con tempo había que isto das academias, porque a xente iba a estudar cando suspendía no verao, non? Sería Zorelle. No, Zorelle non, que ese era colexio, pero este era unha academia, non era pasantía. Pero era un tío moi famoso que saliu no caso unha semana inteira, O sea, Parece xa te has citado. Sí. O do rapaz que matou o ferretería. No, pero ese é distinto, eso non trae, eso é distinto. Eu falo dun señor maior, que no ano 74 ou 75, cando se estaba discutindo a reforma Villar-Palasí, porque nós estudamos o charlato anterior á reforma Villar-Palasí, ¿no? Entonces, o sea, anterior á ESB. Entonces, cando se estaba discutindo eso, produciuse un crimen terrible que saliu no caso de que un señor, pero maior xa, con 3 ou 4 fillos e muller e tal, entrou na casa un día, matou a todos os fillos e a muller e non matou a unha criada porque se meteu unha despensa e cerrouse por dentro, non? E logo saliu á rúa totalmente trastornado e claro, levaron e non sei se recuperou a razón, pero quero dicir, eso sí, a razón que deu para semellante atropelo foi terrible, porque o que dixo o tío é, mateinos os fillos, porque pero usted como matou os fillos? Entón o tío dixo a policía cando dixo, mateinos para que non sufrisen a reforma Villar-Palasí. Que é a crítica máis severa que houve en toda a historia a ninguna reforma educativa, non? Porque eso é terrorífico, eso é como Goebbels que matou os 3 fillos para que non viviran nun réximen que non fora o terceiro Reich, non? É unha cousa, bueno, entón este é un caso de todo, o que diste é outro é diferente, o que diste é un caso moito máis normal, porque é unha mestura, ese é un compañero noso, ese é un rapaz que esa é unha mestura de un rapaz que pertenece a unha familia de extrema dereita con pistola na casa, non? E que el mesmo milita nun grupo que o que nos organizaba era Enrique de Bas Escalante, que era o noso profesor de formación del Espírito Nacional, un grupo de mamporreros de Fuerza Nueva ou do que fora, non? Entón, eso por un lado, e por outro, por ese lado é, digamos, o que tiña de político, non? E por outra parte é o clásico enfrentamento galego familiar. Había unha ferretería moi exitosa que era el Tornillo en Ourense, e entonces que ocorre?
Pois ocorre que hai un pleito, chega a Coruña o pleito, en Ourense a única a xente, cando citaba só a palabra Coruña, neste contexto, chegou o pleito a Coruña, eso era xa unha cousa tal. Bueno, entonces chega o pleito a Coruña e resulta que gana un dos irmãos que da ferretería, que era o que xa estaba na ferretería. Entón confirmase que o outro queda desheredado, que era o pai do rapaz, do amigo. Entonces o chama que tiñan teléfono, se non tiveran teléfono como a nós, que non tiñamos teléfono, non houbera habido crime, pero como era unha familia burguesa, pois chamou o tío desde a Coruña a muller dicindo, chorando, perdemos o tal, pero entón o rapaz que estaba ali e viu a nai feito unha madalena e tal, foi á habitación do pai, sacou a pistola do queixón, foi á ferretería de Tornillo onde estaba seu tío, entrou e pegou un tiro. E os traballadores que estaban ali, que eran dous, ao ver o caso agarraronse a ele, e o tío debeu estrapexar, deron ya volta a pistola e mataron a ele tamén, non? Isto foi o que pasou. Despois, que acontece a continuación? Pois que o noso bispo de Ourense, que era un auténtico parvo, aparte de que era don Ángel Temiño Sainz, aparte de ser preconciliar, era un tío torpe, non? Porque, non sei, se non fora torpe, non se lle ocurre semellante estupidez. Resulta que, a pesar de ser un tío de unha familia de extrema dereita e tal, dice, este tío non se pode enterrar en sagrado. Por qué? Porque é un suicida. Ou existe posibilidade de que se suicidara. Como non está claro se foi o tío que se pegou un tiro a matar ou se foron os tal, é como o xuiz, que o xuiz sí que era un tío inteligente, dixo, bueno, xa a morte xa soubo, agora supoñendo que foran os traballadores, claro, me cago en tal. Dixo, non, este é un suicida, isto non ten nada que ver. Entonces, o tío quedou oficialmente como suicida. E o Temiño Sainz negouse a entrar ao sagrado. E entón aí é onde nos enteramos do asunto, porque o noso Prudencio, que era o noso profesor de latín, que era crego, pois considerou aquele un escándalo, como era verdad, non? E dixo que tiñamos que solidarizarnos incluso con o noso compañeiro. Entón eu, que sabía que era un fascista, porque fora ali, comisionado por Erga, de infiltrado a unha reunión da Casa da Juventud, onde estaba o Enrique de Bas Escalante, o gobernador civil, e 4 ou 5 fascistas novos, entre eles este chaval, que era o máis radical de todos, porque o gobernador civil, teño que dicir que era un home bastante sensato. O gobernador civil, ao ver aquele grupo de rapazolos ali medio fachas, dixe, ustedes estudien, hombre, non se metan en política e tal. Entonces, o sea que, pero en cambio o rapaz este dicía, bueno, pero que me dice usted de Dionisio Ridruejo e esos malandrines? Utilizou unha palabra malandrín que era típica do cómic de Alcázar e Pedrín. Entonces o gobernador dixo, pero usted que mal le dá, se usted é un joven, quer dizer, o tío intentaba, pero ele era un tío aguerrido, se non houbera morto, pois houbera pertenecido a un grupo de Fuerza Nueva que houbo despois, máis tarde, dirixido por Enrique de Blas Escalante mentras, a ver, Enrique de Blas Escalante, que era o noso profesor de FEN, como era alcohólico, pois só dirixiu grupos de extrema dereita un par de anos. Despois pasou a ser presidente da Asociación de Alcohólicos de Ourense, que era o que lle correspondía realmente, non? Pero vamos, quere decir que entón ese caso é un caso de un típico caso galego de herencias, non? Mezclado co problema de que había un tipo que tiña pistola, porque se non tuvera pistola, o pai non fora falangista, pero non tiña pistola. Podía ter unha escopeta, que eso é outro problema, porque en Ourense, como eu conto aquí na novela, hai un auténtico exército. É dicir, cando por exemplo, se fala do tema de Estados Unidos e das armas, non? Cando vemos nunha noticia de que de repente entrou un tipo en Estados Unidos nun instituto e matou a 12 alumnos, non? Entonces aparece todo o problema de a Asociación Nacional do Rifle, non? Aparece a Asociación Nacional do Rifle, aparece Charlton Heston, que aparece a oposición dicindo que hai que establecer o control de armas porque senón hai tiroteos todos os días. Bueno, en realidad, en Ourense hai polo menos, como mínimo, 20 ou 30.000 escopetas nas casas de armas de 5 ou 6 tiros, non son as escopetas lantes que era unha... No. Bueno, é dicir, hai un auténtico exército en Ourense que sería suficiente para independizar a provincia, probablemente, en caso de que fueran independentistas, ¿no? Porque si en Cataluña os independentistas de Llong dicían que con 8.000 tíos se independizaba Cataluña, agora se temos 20 ou 30.000, o que pasa que non lle dá por aí, ¿no? Entonces, quero decir que, entón, que ocurre? Pois que aí, a pesar de que hai toda esa cantidad de escopetas e todo eso, pois rara vez se produce o problema de que a xente vai a un instituto a matar nada, non? Afortunadamente, non? É dicir que non sea ese caso, porque tampouco, porque realmente é un problema cultural, non? En Suiza, que todos os varóns maiores de 18 anos e menores de 65 teñen un fusil na casa, porque é o exército de milicias, entón supóse que todo o povo é
todo o povo, home, que terían que tamén darlle as mulleres, non? Pero Suiza en eso non é, tamén a democracia griega, tamén a democracia ateniense non votaban as mulleres, non? Bueno, entonces, pero bueno, polo menos todos os homes suizos teñen un fusil na casa. Si fose como Estados Unidos, non quedaría un instituto, habería unha inmolación general. Sin embargo, é que en Suiza, con toda a xente, con todo un fusil na casa, solamente houve un caso en toda a historia en que se produciu un crimen. E foi, desgraciadamente, contra un emigrante galego de Lugo, non? Nos anos 70, porque, efectivamente, un paisano de que traballaba en Correos, maior que tiña 64 anos, pero ainda non devolvera o fusil, quedou viudo, e entonces a Correos, que ali lle dá casas aos traballadores, non? Pois dixolle, mire, como usted ahora quedou solo, vai a ese un departamento pequeno, que necesitamos este máis grande, que ten usted para unha familia que ten máis xente, non? Entón o home xa quedou, vamos, porque descubriu que a familia era inmigrante, non? Eran os tíos de Lugo, non? Entón, ainda para máis inri, os tíos de Lugo deuselle por facer un churrasco no patio, porque as casas de Correos teñen un xardín no medio. Entón o fulano, ante eso, saliu coa escopeta e pegoulle un tiro ao tío que estaba, o fillo do máis novo da que estaba movendo a carne, non? E claro, despois detuverno, e eu te dixo, bueno, é que estes yugoslavos, dixo fulano, non? Estes yugoslavos son insoportables, veñen a quitarnos a casa, veñen a fumar, é o discurso típico racista, non? Pero é un caso, non? É un caso que se produciu, que por outra parte, despois descubriuse que o tío estaba un pouco taladrado, e que a Seguridade Social, pois non, a psicóloga ou a psiquiatra non lle deu, non resolveu o problema, non? Pero bueno, quero dicir que no caso de Ourense pasa isto, hai armas a tutimple, eu vivín en casa, o meu avó, un deles, o paterno era cazador, meu pai é cazador, agora mesmo, se vamos a miña casa, temos 2 ou 3 escopetas, quero dicir que nunca vin que nadie se lle deu por facerlle unha pacaturada. Agora ben, efectivamente é un problema de mentalidade. Si ocurre como ocurre aquí nun momento da novela, en que hai un conflito, que é un conflito que xa non é só material, senón que é tamén de mentalidade, non? Que de repente un señor que é un ecoloxista a súa maneira, pero o seu rollo ecoloxista consiste en queimar todos os anos o monte para que pasten as vacas e as ovellas, que eso sí é un personaxe grande. Meu pai, cando iba a comprar por a montaña de Ourense e de Cerros, conoceu a varias persoas deste tipo, que eran tíos que todos os anos queimaban o monte, porque queimaban o monte para que pacera 100 vacas, 50 vacas ou 60 ovellas e tal, e cada vez repoblaban máis o monte e iban quedando máis tal. Evidentemente, desde o punto de vista ecoloxista urbanita, normal, non? Recordo, pois, unha vez que había un incendio que salía na televisión galega alguén e dicía, es que yo non entiendo esta gente, non sei como queiman el monte. Dice, bueno, é que o señor que estaba ali queimando o monte para restaurar as ovellas, que en Ourense no século XIX había miles de ovellas. Pois o ecoloxista é o tipo que está queimando o monte para que haxa ovellas, non é o tío que está plantando eucaliptos ou piñeiros, pero bueno, o caso é que efectivamente aí sí hai conflito, aí sí pode haber conflito, porque cando se trata dos intereses materiais, ou polo menos sabía antes, que eu agora, non sei, ao mellor o libro xa un pouco anacrónico, porque é posible que non exista xa esa humanidade que eu narro aí. Entonces, é dicir, porque, por exemplo, se existira esa humanidade, o tema dos eólicos non sería como é, que é un tema que está ou que día dos eólicos, día da Altri, ou é dicir, o tema este de que de repente hai unha, por exemplo, o caso este de Palas, non? O Calas de Palas sale un día na Voz de Galicia, Rueda amenaza con expropiar a los propietarios. Bueno, eso, desde o punto de vista moderno, actual, solo suscita oposición entre ecoloxistas, progresistas, nacionalistas de esquerda, ou esquerda en xeral, etc. Ahora ben, eso no ano 60 houbera provocado unha insurrección popular, como provocaron cousas menos, por exemplo, a concentración parcelaria. Cando Franco empezou unha experiencias piloto de concentración parcelaria, que en teoría era para beneficiar, porque era acabar co minifundio e tal, houve mortos en Mazaricos, houve xente que se enfrentou a Guardia Civil, non? E en Ourense eu vin enfrentamentos, non chegaron a morte, pero vin enfrentamentos porque, efectivamente, había un problema de choque cultural. Por exemplo, chegaba o enxeñeiro e dicía a miña, porque era o ingeniero que viña, andaba un ingeniero por aí. Depois, se facía falta, mandaba a Guardia Civil. Entón chegaba o ingeniero e dicía, pero oiga, dicía a miña avó, pero se eu lle fago un favor, que usted ten 8 leiras, deixolle unha aquí toda xunta, non? Quedalle moito mellor, que pode facer aquí pode facer un pozo, pode tal. Entón dicía a miña avó, non, si xa sei que me deixa usted mellor, pero que era miña, que era peor.
Usted non me beneficie, que non quero beneficio ningún. Entón, por qué? Porque a miña avoa o que quería era un pedaciño para botar as patacas, outro pedaciño para botar os tarreos de leitugas e tomates, outro pedazo de tal. Entón, tiña unha filosofía, tiña unha cousa montada da Idade Media, e de repente ven un tipo con criterio que choca, que é o de facer grandes propiedades, non? Bueno, entón, este tema é o que aparece aí tamén, de repente aparece un tío ali, bueno, porque o tipo, claro, por suposto é un señor que ten unha moral sexual laxa, non? Laxa, como mínimo, non? Laxa. Non é un criminal, pero é un señor daquela época donde, que por suposto, pois ten manter relacións con a prostituta, porque non é un tío sueco onde está prohibida a prostitución ou tal, non? Entón, bueno, que pasa? Que van por ela a casa, e entón o tío, lógicamente, antes de entregarse, pois dice, non, eu me marcho para Portugal, eu escapo, non para Portugal, non, marcho para o Brasil, sí. Vía Portugal. Por qué? Porque o Brasil, para a población orensana da edade do meu pai, o Brasil non é Estados Unidos, o país dos libres, é o Brasil. O Brasil é o país da liberdade, é dicir, cando alguén lle pasaba algo malo, algún problema tal, para o Brasil, non? Tanto se era, bueno, en moitos casos, os delincuentes, por suposto, non? Pero incluso sin delincuentes. Por exemplo, o meu pai, que é un home moi vitalista, por eso chegou aos 98 anos, e por eso non entende o problema do suicidio. Entón, cando sale no periódico que hai un índice de suicidios terrible, tal, o home, ou cando alguén da parroquia morre, tal, sempre me ve o mismo, dice, pero por qué? Non? Entón, pues non sei, home, habría que ver que se estaba deprimido, e tal, intenta darle unha explicación. Entón, digo, home, pero, coño, se hoxe en día colles un avión e mañá estar no Brasil. Entón, claro, efectivamente, ten a mesma idea de meu pai do Brasil. Dice, que estás tú triste, deixe todo para o Brasil, entende? Porque o Brasil é a maneira de empezar unha nova vida, baixo distintos ceos, con distintos amigos, incluso con distinto, non te conoce ninguén e tal. Bueno, entón, ele intenta facer eso. Claro, que ocorre? Que como non lle deixan, pois entón se provoca unha traxedia, non? Pero a idea, entón o tema da pandemia me serviu para, primeiro, facer unha novela policial no que o protagonista é un policía e que non sea propaganda do estado policial, que eso é moi difícil, porque, claro, se tes que é un tío que está dentro tens que poñer un tío escéptico, un tío que estea dentro, pero que realmente está por bueno, a ver, hai moita xente que está na policía. Eu tuve un alumno meu, por exemplo, que me sempre dicía que quería acabar para preparar para a policía, non? O bacharelato, e dixen eu, pero por qué? Porque che gustan as series, pensei que era por as series da televisión, non? As Starkey Hatch ou calquera outra. E dixo, tío, que va? É para estar desto así facer nada, carallo, non tendes nada, entendes? Quer decir que, claro, efectivamente, entón, hai moitos así, o sea que tampouco todos son tal. Bueno, e entón este é unha cousa así, é un señor que está aí circunstancialmente, pero que precisamente está claro, como na primeira entrega xa se produciu o problema, porque a primeira novela era co caso do Procés Catalán, pero ali non pasou nada porque deixaron solo el, casi marcharon todos a Cataluña, non? Pero agora, claro, o problema é que o tío ten que enfrentarse ordenanlle reprimir a xente que sale á rúa, que tal, entonces, bueno, encontrarse nun mundo extraño. O sea, entón eu creo que tamén por eso termina ao final cun desencanto que non sei se será definitivo ou non, porque ao final di que se vai pedir a novela termina co tío pedindo unha excedencia. Entón non sabemos se volverá a policía. E así fixo un spoiler. Exactamente, claro. Ti falabas ao principio que a novela policial é unha novela policial que é subversiva. O que pasa que a novela policial tamén xa leva moitos anos, quero dicir, xa é un xénero moi maduro, e un xénero xa como moi moldeado. É por iso que ti decides acometelo xa incluso desde unha visión irónica, é dicir, pensas que xa é imposible facer novela policial desde a literatura, outra cousa é o comercio de libros, pero desde a literatura é posible xe facer novela policial que non sexa irónica ou que sexa nese sentido humorística. Pode ser, o que pasa é que aí pode ser facer, o que ocurre, a ver, o que pasa é que aí xa entra o problema de cada un, non? Por exemplo, a serie os novelistas nórdicos, concretamente, pois carecen casi todo o sentido do humor, pero eso non é porque non se poda facer con humor, é porque na súa forma de pensar, ou de decir, tú lees por poñer un que me cae ben, que é o da triloxía esa que vendeu o Larsen, sabes, non? Bueno, digo, que me cae ben porque é un señor que se sacrificou, que era un tío que traballaba nunha revista polo día, unha revistiña que non daba un can, porque era un trotskista, non sei que, e pola noite ali o home desde as 2 da mañá escribindo, que non chegou a publicar en vida, non? Escribindo uns tochazos impresionantes, non? E fumando 2 ou 3 paquetes de tabaco, cousa que acabou con él, non? Igual que
igual que Balzac morreu tomando café, non, para pagar os acreedores, bueno, pois o a Lisbeth Salander, aquela, pois, costoulle unha fumeira e a vida, non? Entón, eu, que en ese aspecto, me resulta simpático. E creo que ten boa intención tamén, porque o que fai é intentar denunciar o que hai por baixo da tranquilidade da un coro de ras, do estanque de ras que é a socialdemocracia nórdica, e, no, aquí tamén hai problemas, non? Ahora ben, que pasa? Que sentido de humor? Ningún. Claro, pero eso xa é un problema de quen, porque ti, por exemplo, colles a Raymond Chandler, pois, a ver, non é que sea unha cousa cómica, pero nas novelas de Marlowe, pois hai certas salidas humorísticas ou tal, non? Por qué? Bueno, pois porque iba con el, supoño, non? O mismo, bueno, o Montalbán ten moitos momentos de satíricos, non? Porque hasta o Camilleri, que o imita en eso, tamén ten algún momento satírico. Ahora, entón eu non é que faga, é que eu non me propoño realmente cando escribir unha novela policíaca, é dicir, con toda a fórmula ten que haber un crimen, ten que haber un misterio que sea original. Desde logo non creo que adiviñara moita xente aquí cal era o crimen hasta que se produce, porque realmente é unha cousa que está, o sea, que eu propoño escribir unha novela policíaca tal cual. Ahora, que ocorre? Por que resulta o cómica? Pois resulta cómica porque o personaxe que creei para narrala, que é o Marañao, como antes me pasou con Espereira, son dos temperamentos cómicos. Entonces, claro, si tú narras desde o punto de vista dun tío que é un temperamento cómico chamo yo un tipo que sacrifica, incluso se fai falta a verdade en favor do chiste, non? Bueno, entonces, como son dos temperamentos cómicos, pois, ainda na maior tragedia que tal, pois sempre enfocan, bueno, saliu así. Por que me saliu así? Bueno, pois porque hai en Ourense hai un tipo humano así, non? É un tipo humano así. Que os orensanos divídense en dous bandos, os calcados, que son os serios, e os lixeiros, non? E hai moito, a diferencia do Ourense do resto de Galicia, é que hai moito máis lixeiros, non? De feito, eu diría que dentro de Galicia, a Ourense representa, digamos, o que representa Andalucía dentro de España, a frivolité, non? O sea, quero dicir que nós, o tópico, o estereotipo do ourensano é o frívolo, non? É o humorista, o cantamañanas, non? Tal. Por que? Bueno, pois pode ser por o viño, que antes falamos, non? Por a abundancia de viño, pode ser por o que sexa, pero o caso é que é así, non? A prova é que o Blanco Amor, por poñer un escritor ourensano típico, pois, a pesar de, ainda, sendo as novelas, porque tú colles a novela de Asmorga, e é unha traxedia igual que a familia de Pascual Duarte. De feito, Blanco Amor escribiu Asmorga despois de presentar en Buenos Aires a familia de Pascual Duarte, que coincidiu que foi Cela ali a presentar, entón el presentoulle a novela, e claro, leuna, porque todo para a presentación, e dixo, hostia, pois vou facer unha cousa en Ourense, ocorreuselle facer unha cousa. Pero cal é a diferencia entre a familia de Pascual Duarte e Asmorga? Bueno, aparte de que no Blanco Amor ten unha maior identificación humana cos persoas marginais, etc. Pero aparte deso, é que, ainda sendo unha traxedia, digamos, satírica, humorística, que deconstruye todo, é de trolls, digamos, non? Son tíos, porque non é que, cando non van traballar porque son nugallados, non é porque, o sea, non é que os tíos estén... Bueno, entón, beben, Asmorga, bueno, hai trasfegas unha cantidade que é casi imposible, humanamente, beber tanto, non? Entonces, bueno, eso en parte é así. E eu, pois, como, ainda que eu son un híbrido. Meu pai, por exemplo, é un temperamento cómico, como este, un home que non se toma nada en serio, non? Bueno, eu digamos que son unha versión moderada do asunto, pero sempre teño conto de Blanco Amor. Blanco Amor, que é o que describiu a ourensanía, de verdad, non Baltar, non? A ourensanía, tal como describiu Blanco Amor, que a describiu en castellano, porque era nun artículo aqueles que escribían en la región nos anos 60, é o tío que dice, lo propiamente orensano es no permanecer mucho tiempo en la gravedad, ¿no? E na seriedad, ¿no? O propiamente orensano é evitar a solemnidade, evitar a seriedade impostada e tal. Entonces, bueno, pues claro, un detective orensano pues é un pouco carallán, en principio, non? Pero ahora, eso non quere decir que non respetes o resto do rigor, que non siga con rigor a novela policial. O sea, a novela policial non ten por que ser digamos, triste ou melancólica ou tal, pode ser, porque de feito non é, porque o modelo que eu teño, a mí os escritores policíacos que máis me gustan, que son tres, xa citei un antes que é Montalbán, outro é Rubén Fonseca, o brasileiro, é unha que mira que é terrorífico, porque a violencia no Brasil non é como Ourense,
Iso é unha cousa espantosa. Sin embargo, as novelas de Rubén Fonseca, o que son é unha carallada continua, humorística, erótica, como son os brasileiros, non? O sea, fútbol, samba, etc. Non? Bueno, pero incluso Chandler, que é un anglosaxón, e polo tanto non ten esta beta que ten o Fonseca, pero bueno, a min as novelas de Marlon me resulta moitas veces tamén un tipo entrañable, porque ten dunha maneira máis contenida, non? Pero ten, o sea, non é sátira, pero é ironía, non? Entón, bueno, ese é un tipo de novela, claro, hai outras, pero eso non quere decir que non se poda, podería, a min costaríame facer unha novela de calquera xénero que non fose algo humorístico. A única que non fixen, que non é humorística, é a primeira, porque estaba empezando, que era Vento de Seda, unha que escribín lá no ano catapún, e como estaba empezando, pois é como os barbeiros cando fan unhas cantidades de escaleiras de carallo, tal. Entonces, bueno, como non me sentía cómodo, pois saliu unha cousa melancólica, demasiado morriñente e tal. Pero en canto me soltei un pouco, pois xa me saliu un Miss Ourense que vai máis co meu carácter, pero non é porque... claro, despois eso ten o risco de que nos manuales de bacharelato, por exemplo, hai manuales de bacharelato que a mí me describen como humorista, como aqueles escritores ingleses que hai que se especializan o autor de Will ou non, bueno, home, tamén, hai cosas piores, tamén, non, quer dizer, por eso digo que a mí eso que me chamen humorista me parece moi ben, porque eso que significa? Bueno, eso significa que polo menos eu recordo por exemplo incluso xente coa que despois tuve algunha disputa, pero que por exemplo, Alcalá, a primeira vez que leu Miss Ourense, tuvo un rifou ca muller porque estuvo rindo toda a noite na cama e a muller non deixou dormir. Bueno, parece unha boa, decir, xa que non vale para outra cousa, polo menos, porque a literatura non ten moitos máis efectos, non? Pero polo menos ese facer rir é moi difícil, que é moi difícil, sí, non é tan fácil. Estou pensando que a sobreabundancia de lixiros en Ourense é a explicación natural para o fenómeno Jácome, non? Quero dicir que aí estamos na concreción política do que é o... Por suposto, vamos, eso non hai en ningún outro lugar de España, xa non digo de Galicia, de España. É posible que aparezca nada parecido ao movimento 5 Stelle, que está dirixido por un payaso, que era, ou estaba, ¿no? Por o Beppe Grillo, ¿no? Sí. Excepto en Ourense. Entón, por qué? Bueno, pues porque en Ourense sí hai unha certa conexión italiana, ¿no? En este sentido, ¿no? Pa ben e pa mal, hai a conexión pa ben, a conexión italiana pa ben é que por exemplo, Blanco Amor pois é un escritor que ten moito as novelas de Blanco Amor, as Morga, sobre todo Sentolonxe, pois son felinianas, é como ver unha película de Fellini, pero en Ourense, ¿no? Se aquí houbera un director de cine, pois sería Blanco Amor. Bueno, ou senón, pois sería o Pasolini da Catone, non? Onde tamén, bueno, entón hai unha conexión aí que é co neorrealismo, co Ragazzi di Vita, co vitalismo, cos buscavidas, os furafollas, non? Que é unha cousa moi italiana e moi orensana tamén, pero despois está a conexión política. A conexión política é evidente, que primeiro o anterior, digo na democracia, porque claro, na dictadura, o problema que hai que na dictadura os que están, pois non sabe, está, por exemplo, o Caíto Martín Esperanza foi o capo de Ourense porque foi un dos 3 fundadores de Falange de las Cons, non? O Antonio Rey, o Marqués de Altagracia, o Antonio Aler Reilén, que é o que fixo a Torre e presidiu a Diputación durante anos, o mismo, é un señor que veu de arquitecto, pero é un señor do régimen e tal, que se tiña algunha humorada era involuntaria. Por exemplo, a min fixo unha humorada involuntaria, porque eu cando estaba na escola fun a Ourense a recibir un premio, bueno, había un premio que se chamaba Niños Buenos Estudiantes, que daba Antonio Aler Reilén, Marqués da Tralla Bermeja. Entonces, chegamos ali a recibir uno na Diputación e deunos un premio, que eran cartos, a min deronme 1000 pesetas, cando o salario mínimo a mellor eran 300 ou tal, non? Bueno, pero había un obsequio, e o libro que me deron a min e a todos os meus compañeiros é acojonante, porque é un clásico da literatura infanto-juvenil. Era un libro que se titulaba Selección y mejora de la raza rubia gallega en las granjas de la Diputación. Entonces, efectivamente, é un rollo humorístico, pero é involuntario, non? Porque o home non quería pero bueno, si os políticos da hora que son postos, por lo tanto, supostamente máis representativos, si teñen unha beta italiana. Por exemplo, en cales foron os maiores escándalos de Baltar Junior, non? Os maiores escándalos de Baltar Junior tiñan un aire berlusconiano. Porque cal foi o peor polo que saliu o tío? Saliu porque é un fodechín.
igual que Berlusconi cando salía coas velillas aquel. Bueno, entonces, que pasa con eso non pasa con Rajoy, ni pasa con tal, porque ni con Abascal, porque esa gente, coño, é nacional católica e tal, pero a dereita orensana son golfos, non creen en Dios nuestro Señor ni no caballo santo, non entendes? E suponiendo que crean caso no ceo, desde logo dirían como, igual que Nabokov dice, bueno, eu creo no ceo a condición que este a miña prima tal, que conocín, bueno, pois este diría igual, creo no ceo a condición que haxa viño do Ribeiro, que haxa tal, pois senón non vou alá para nada, non? Bueno, pois isto é entonces a dereita española, que é nacional católica, militarista, todo gente bien e tal, pero a dereita orensana pois é berlusconiana, golfa, sinvergüenza, corrupta e tal, como a italiana, non? E Jácome é unha variante deso, pero en lugar de ser a de Berlusconi é a de Beppe Grillo, é dicir, é a da demagoxia, a do cachondeo, a tal. Bueno, ten algo tamén de, no caso de Jácome, o problema é que ten algo de, porque Jácome tamén é un humorista involuntario. A diferencia do é o único caso que me rin con Jácome foi nun vídeo que ten en internet, que é un debate que está el e un tipo gordo que era un taberneiro do Couto, algo así, que era do partido. Agora xa non estará porque o partido sufriu un montón de purgas e tal. Bueno, entón están ali, vense encima, está a cámara fixa, porque é unha televisión cutre, claro, a del, non? E vense 5 ou 6 botellas valeiras xa de viño, non? Entonces os tíos están ali, claro, o debate está subido de tono tal, non? É unha cousa xa, en esto, bueno, hai un momento que vai falase do Magosto que nos están quitando en León. Sí, porque era un programa polo Magosto. Van a sacar entonces, hai varias cousas. Unha delas é sociolingüística, que é que nun momento dado Jácome, que está falando en galego, dice, perdona que estoy hablando en gallego, es por el vino e tal, ¿no? Entonces, bueno, señalar botella, ¿no? Pero bueno, hai outro momento que o gordo que é un tío moito máis razonable que Jácome, porque é un paisano típico, ¿no? Porque está Jácome ali, bueno, é que isto non fa nada, o único que fan é gastan o diñeiro, sacan a estatua de Franco en Ferrol, gastan tal, pero a xente ten outras necesidades e tal. Entón, digo, o outro si é un humorista, dice, home, si, o de Franco si quebra. Bueno, a ver, que saquen a Franco é normal. Pero que mal lle fixo o cabalo. Bueno, entonces, efectivamente, ese sí é un humorista, non? É un tipo, claro, entón esa é a política orensana, non? É o cachondeo, porque, claro, é así, non? A eso me... Entón, en xeral, non sei agora se é así, porque o problema é que a medida que vai pasando o tempo, todo isto vai se transformando, non? Entón, agora, a mellor, por chegas a Ourense xa non hai o sentido do humor que había antes, non? Pero, bueno, hai algún tic prepolítico hai aínda. Por exemplo, a parte de Jácome, outro tic prepolítico, pero que é totalmente orensano, é o que pasou o ano pasado, cando o Jácome se meteu co propietario da región, o Outeiriño, e o Outeiriño, que coincidiu na cola do cine co Jácome, colleu o plato e un par de lapotes a tomar por cu. Entendes? Así de claro, descaradamente, diante de todo o mundo, e se acabou a política, e dixo, me cago en tu mal, fora. Bueno, entón ese é o debate que entende o povo orensano, porque Jácome hasta ese momento salía na televisión e tal, pero agora é o tío que lle meteron dos lapotes, entende? Entón, o problema é que meterlle dos lapotes, a única defensa do tío é ridículo, porque o tío que fai é, dice, ahora le pegaste a unha autoridade, ahora vas a ir a cárcel. Claro, ni vai ir a cárcel ni nada, dice, como? Pago 10 euros, carallo, esa está por... Quero dicir que, ao final, ao poder de Jácome, creo que empezou a caer o día que lle meteu dos hostes ao Outeiriño. Porque é así, é dicir, eso non hai cosa como ela, é como porque claro, se tú estás, el estuvo ali recordo eu cando na televisión cando que iba aos plenos metía ya, a ver, tú que opinas, quen llevou os 10.000 euros ese de la obra e tal, non? Entón, claro, a xente daba un pouco de vergonza, o mellor o concelleiro non dicía nada, non? Pero claro, se en lugar de eso lle metes un sopapo, tío, non pode máis salir, porque a ver, por moito Beppe Grillo que seas, me entendes o problema, claro, que é verdad que lle pegou é Outeiriño, que é un señor que ven dunha saga familiar, ou que desde a guerra civil, non? Que tiñan, na guerra civil o seu avó era un tío que tiña unha folla parroquial que se chamaba da región, porque o gran periódico de Ourense era La Zarpa,
que era dun sindicato católico, pero dun católico como Basilio Álvarez, que tiña unha filla ou dúas, e demais, non? O sea, que era un católico orensano, propiamente dito, non? Bueno, pero, por certo, moi pouco reconocido, ainda que está, non lle fixeron o ano pasado, ou saliu unha biografía e tal, pero bueno, este señor, a ver, Basilio Álvarez é un tiro. Outro día, non sei se vistes na Voz de Galicia ou en algún periódico, no Correo, saliu o número de parcelas que hai en Galicia. 12 millóns. 12 millóns de parcelas hai en Galicia, de leiras. Que eso, supoñendo unha media de 5 ou 6, hai como mínimo 1,5 millón de galegos que ten algo de terra. O sea, que o 50% da población galega, cousa que debe ser un récord mundial, porque desde logo en Europa non hai nada parecido. Non hai, tú vas a Alemania e non hai 40 millóns de tíos que teñan unha leira, nin, por suposto, non os expropiaron tampouco, en Inglaterra menos, que xa os botaron en 12. Entonces, aquí hai 12 millóns, pero por que os hai? Porque isto era da Iglesia, despois foi roubado por o Estado isabelino, non? Roubaron a Iglesia coa desamortización e tal, con pleitos fraudulentos, non? É dicir, porque o Estado isabelino, que digo porque na microhistoria de Coles, a terra que era da Iglesia hasta o século XIX foi apropiáronse dela os liberais, pero quen eran os liberais? Era o Ventura de Puga, que era o señor do Pazo de Fontefiz, o Urbano Feijóo, que era o señor do Bamio, que era un esclavista en Cuba, é dicir, o Estado liberal en Ourense eran os militares, os escribanos e os fidalgos, non? Entonces, o paisano a que antes lle pagaba a Iglesia pasou a pagar estes tíos, pero o paisano quedou igual, non houve ninguna revolución de ningún tipo. Hasta que no ano 27 cae o tema este, e Primo de Rivera, por presión, que non foi, tamén houve mortos, tamén houve unha movilización impresionante, que parece ser que un de cada 4 labregos estuvo sindicado, que eso hai que botarle huevos, que son reticentes para conseguir eso, non? E conseguiuse a abolición dos foros porque os meus avós pagaron foros hasta o ano 27 non foron donos da terra que traballaban os antepasados. Entonces, en Galicia é o único caso do mundo onde os servos da gleba medieval teñen unha leira. Teñen unha leira. E que non conseguiu? Conseguiu un señor que se chamaba Basilio Álvarez, en gran medida, que é un tipo que efectivamente era católico, pero que foi agrarista, que anduvo por aí dando mítines, en castellano, é verdad, non? Pero daba mítines furibundos contra a fidalguía, que inaugurou escolas, por exemplo, incluso laicas. Por exemplo, a escola de Coles, que tiña unha pedagogía anarquista basada en Ferrer e Guardia, pero non había religión, e el foi a inaugurar igual, porque era feita polo sindicato de Coles, É dicir, que era un católico, pero non era integrista. E, por suposto, un personaxe moi simpático, que lle chamou a atención esta de Hemingway. Hemingway ten un conto por aí en Madrid dun crego que é medio... Bueno, a ver, os cregos ourensanos, non só este, o anterior, que este si era un carca, que era Antonio, como se chama o de... Antonio Rei Soto. Antonio Rei Soto, que era o confesor da Angelita Varela, o Angelita Santa María, marquesa da Atalaya Bermeja, o Antonio Rei Soto, que si é un carca, un conservador impresionante, pois, a ver, quedou nas letras españolas, non polas novelas que escribiu, ou polas obras de teatro, que escribiu unhas cuantas, sino que quedou porque aparece nas memorias de Cansinos Asens e en algúns artigos de Baroja, non? E que di, bueno, en Cansinos Asens aparece un tío no bar Pombo de Madrid, agarrado, borracho e perdido, de noite, agarrado a outro rensano que era un primo de o Xavier Bóveda, un primo de Blanco Amor, que escribía poesías galantes a madrigales a las señoras, non? Bueno, aparecen ali os dos borrachos, pero é que Baroja é peor, porque Baroja, cando cita a Antonio Rei Soto, dice Antonio Rei Soto, aquel corito orensano que jodía tan bien. Bueno, entonces, evidentemente, claro, cando eu falo da frivolité orensana non falo por falar, é que hai bastantes exemplos que poden testimoniar que existía esta golfería. Bueno, pero este Basilio Álvarez, aparte de todo eso, conseguiu, foi o principal promotor de que todos os 1,5 millón de galegos que hoxe teñen unha leira deben en gran parte a este señor. Deberían facerlle unha estatua ou ter o retrato, en lugar de ter o retrato na casa, todos, non? E, sin embargo, é un señor que se marchou ao exilio porque, ainda sendo de dereitas, tuvo que exiliarse, morreu enfermo en Florida, e ademais tiña unha filla ou dúas, pero unha delas polo menos tuvo que, cando morreu o pai, porque o pai ainda lle pagaron a operación os exiliados, non? O centro asturiano. O centro asturiano. Que tanto pagoulle, non tiña un peso. Non tiña un peso, claro, pero é que gustaríame está en Tampa, gustaríame saber que foi das fillas aquelas, porque desde logo na biografía da Llegue de Blanco Amor salen, me parece que algo
que na biografía esta dos autocarros, o que fixo Miguel Cabo. o Miguel Cabo, Eu fixo Os autobiografía, autobiografías, sí. que sacou, que eu non a lin, Non tampouco. pero me parece que fala de algo de información Das de illas. uns descendentes de Bos Aires. Eu parece que teño unha idea que Eu non sei. Bueno, marcharía para Bos Aires, claro. Escoiteino porque fixo un podcast o Xasteira con el, entón eu escoiteino. E aí el fala de algo Bueno, é que a ver, nun primeiro momento, que debeu contactar con bueno, descendentes porque marchase, el tiña me parece que é Bos Aires. Pero bueno, marcharía para Buenos Aires porque en Tampa non tiña nada. É dicir, No. el foi ali para operarse, Claro. porque estaba enfermo e entón foi a operarse, morreu igual. Pero quero dicir que na biografía de Allegue de Diante do xuiz ausente, na biografía de Blanco Amor, sale de pasada que cando morre Basilio Álvarez, a filla, para sobrevivir en Tampa, dedicouse a bailar flamenco, igual que a Carolina Otero e a Bella Otero en París. É dicir, tú imagínate como é o caso que o líder agrario galego, gracias ao cal hai 12 millóns de parcelas privadas en Galicia e 1,5 millón de propietarios, a súa filla tuvo que buscarse a vida ali, non? O sea, quero dicir que me parece escandaloso que non haxa por poñer un exemplo, non? Aparte, en este non tan frívolo, este é un asunto bastante serio, que este señor non era galeguista, eso sí, pero era un tío, desde logo, desde o punto de vista social, é o tío que máis influiu na configuración da Galicia contemporánea. Nesa mitoloxía do agrarianismo, el é o number one, quero dicir que todo o resto prácticamente non existe, Portela por unha parte, nos os ríos pola outra e tal, pero nesa mitoloxía é así, vamos, eso está claro, é o que está arriba. Bueno, pero aparte que, a ver, el tivo un periódico en Ourense, a Zarpa, que a toda a rotativa da Zarpa e todo eso pasou á región, porque expropiaron ya e tal. Pero ese era o periódico. Os meus avós, que morreron nos anos 80, nunca lle chamaron a región la región. Chamalle a Zarpa. O sea, a xente, quen eles di, toda a xente. A xente iba Orbal se dicía, dama Zarpa. Era así. O sea, eso foi o gran periódico que había. A xente que sabía ler, que tampouco era tanta, pero a que sabía. E se algún sabía ler, era porque iba ás escolas estas que organizaba a Sociedade de Agricultores e Gandeiros, que eran escolas de laicas. E el iba a inaugurar unha escola laica, el foi a Coles a inaugurar unha escola laica, que meu pai foi alumno desa escola, que é unha, eu tamén fun, pero cando xa era franquista, non? Pero el foi cando era a escola La Luz, chamábase, non? E era unha escola laica, e sin embargo Basilio Álvarez estuvo ali no ano 16 a inaugurala, sin problema ningún, non tiña reparo, o sea, non era un católico integrista, dicía, no, aquí hai que tal. Entón, bueno, a ver, eu creo que é un caso de... Pero, bueno, tamén é certo que sí, que era un señor botado pa diante, radical... Debía ter unha oratoria que eclipsaba todos os outros claro. Nos que participaban nos Ele estuvo metido, está en Madrid en duelos e historias deste tipo. Sí, bueno, porque un tío botado pa diante. Escoitei yo a Miguel Cabo, eu non li un libro, pero estuve na presentación que fixen do libro, claro, un tipo moi contradictorio. Pero era certo que era un individuo con unha capacidade de atracción enorme, é dicir, o típico individuo cando falaba seguramente que non había... Ahora que se fala de carisma, este señor tiña carisma sin televisión, sin radio, sin nada, sin micrófono. Sin micrófono. E falaba para unha feira que a mellor había unha feira 1000 fulanos, é un orador tipo Demóstenes, vamos, de, home, ese tipo de oratoria non existe xa, non? Pero quero dicir que eso tamén é un rasgo da cultura popular, non só da ourensana, a cultura popular admiraba moito os oradores, non? Había non só Basilio Álvarez, eso era unha cousa de culto. Por exemplo, en Coles, cando veu nun viaxe que fixo o Primo de Rivera, que pasou por Gustei, pasou por Coles, por Ourense, na época aquela que estaba un pouco antes do 27, antes de abolir os foros, entonces, claro, a Sociedade Agraria de Coles fixo unha asamblea e elixiu un tipo para ir de orador, non? Entonces, elixiu a un veciño ali e foron a interrumpir unha comitiva, non? E o señor aquel, que era un canteiro de ali, botou un discurso Primo de Rivera, non? E claro, eso era así, e eso era unha arte moi admirada por a xente, non? A oratoria e a facilidade de palabra, non? Era... Falábase en Tío, recordo que moitos anos isto, non? Pero falábase, cando Portela lle dar as 9-22 por as eleccións que despois lle limparon a acta, dicían, non sei se tanta xente, pero en todo caso había, ben así, si ali na corredora hai un hostal que se chama Hostal Generoso, que o tipo desde o balcón tiñen
na masa, dicir, a venida de 1000 personas, a mí a mellor era unha locura, pero a venida de 1000 non, pero a mellor 4 ou 5.000 a mellor tranquilamente había, tipo, anda polo Morbón, eso eran os oradores da época, todos estes. Sí, sí, no, pero esta parte pues debía ter facilidade, era un orador, pero bueno, a oratoria, así como a lixeireza era unha característica do San, a oratoria tamén, porque o Otero Pedrallo pues era un gran orador tamén, de outro estilo, máis culto, máis tal, pero era un orador. O outro era un boteco. A ver, é que o Silvio Álvarez realmente é un tío agresivo, é un tío que chamaba a Guerra Santa contra o Fidalgo, non? A pesar de ser un señor que lle puxo de nombre ao seu sindicato Acción Gallega, que está copiada da Acción Francesa de Charles Maurras, que é un señor fascista francés, vamos, deste Madrid, vamos. Pero bueno, naquela época era así, porque o Castelao cando vai ao no ano 21 a Francia, Risco manda dille que vai a unha reunión dos sindicatos estes, porque era e vai, o que pasa é que desencantouse porque resulta que foi un irlandés. Claro, Irlanda era despois do levantamento de Pascua, pasaron a ter un estado libre, querían un estado libre asociado, que é o que conseguiron no ano 20. No ano 20 conseguiron o que pediu Ibarreche, non? O que ten Porto Rico, que por no 40 a independencia, pero estaban co estado asociado. E entón, este señor, como era un ultracatólico, a ver, os irlandeses eran ultranacional católicos, vamos, eran fundamentalistas, non? De feito, é o último país que aprobou o divorcio e o aborto e todo eso, non? Cousa que lle permitiu, porque a veces, curiosamente, por estas paradoxas da historia, facilitou que se convirtiera en tigre celta, é dicir, a Irlanda ten hoxe a renta per cápita superior á metrópole inglesa, cando durante o século XIX houve 5 fames, langrinas terribles, e en parte porque é a población de Europa occidental máis xove. E entonces foi moito máis fácil metela nas novas tecnoloxías, no tal. E claro, e por que é máis xove a población? Porque non había aborto e divorcio. Son esas películas estas de Monty Python, non? Que está unha parella protestante ali falando, non? Que non ten fillos, entón hai un tío regando dos irlandeses que viven enfrente, porque van á playa, sale un, sale dous, salen 18 fulanos metidos todos nun coche, non? Entón o tío botando pestes ali contra os irlandeses, pero claro, os irlandeses procrean, non? Porque entonces, quero dicir que entón en este caso, pues, paradóxicamente, pues, valeulle a vida ser Carcas. Pero, pues, este Carca vai a Francia e fala ali diante de Charles Maurras pedindo apoio para Irlanda, e os franceses, que son católicos tal, pero, como todos os franceses, chauvinistas e tal, dicen, no, este é un separatista, me cago en tal. Entonces, claro, Castelao dice, joder, pero se non se apoia os irlandeses, entón, que coño, entendes? Quero dicir, entón desencantouse, claro, porque claro, ele sentiuse moito máis conmovido por o irlandés que por o... non, pero bueno, existía ese rollo católico, pero de todas maneiras, este Basilio Álvarez era católico, pero non era un ultracatólico, non era... Antes falabas dos detectives, de como se van posicionando según os espacios geográficos, as características que teñen. Fai-me gracia, non? Porque ti que eres traductor de Conan Doyle, sí, e que coñeces ben o caso, non? Que é un detective solitario, pero fai-me gracia porque na versión que fixeron na serie, non? Na serie que fixeron de Sherlock, sigue tendo esa característica solitario, vamos a decir, ese perfil individualista, ultraliberal, a policía, sí, todos os desgraciados, pero dotaron dunha identidade sexual moito máis difusa, non? É dicir, entraron máis nesse territorio, non? Esa adaptación que se fai... Bueno, claro, eso é unha aplicación aos tempos, eso é... Como se lle foi dando ese perfil... Sherlock Holmes realmente, efectivamente, tal como aparece na serie original, o que si é un drogadito, eso sí, porque é un señor que consume unha solución de cocaína ao 7%, eso non é, e cando non ten un caso e está aburrido, automáticamente tal, bueno, eso sí. Ahora, despois a súa cuestión sexual, home, a ver, podes ou ben é unha sexual deste que chaman agora, non? Ou ben é un gay platónico, porque que é o que había o tempo, non? É dicir, o tío efectivamente ten a súa afectividade, desenvolves a través do afecto con Watson, pero claro, naquela época non existía outra cousa, ou se existía era en ambientes que non eran o ambiente victoriano, que é un... A ver, Sherlock Holmes está escrito para periódicos de gran tirada, entonces
de masa. Entón, el, polo tanto, se lle conseguir, o que pasa é que, claro, cando faz lecturas, claro, se faz unha relectura, non? Tamén as películas, tamén tú colles as versións das Morga, cinematográficas, non? Se comparas a que fixo Gonzalo Suárez nos anos 80 foi, ou non sei cando foi, La Parranda chamábase, non? E colles despois a de Ignacio Vilar, non? A Morga. Bueno, pois tamén que ocorre? Bueno, pois que na de Ignacio Vilar se fai moito máis explícita a relación homoerótica de tal, que moito máis que na novela, porque na novela eso está implícito, pero non é unha... Por qué? Bueno, pois porque na época bueno, primeiro que na época non existe, e por outra parte que tampouco era necesario, porque xa se deduce do, non? Pero entonces, o que pasa é que cada director fai, por exemplo, Gonzalo Suárez, que é o que lle interesou das Morga a Gonzalo Suárez. Pois o que lle interesou a Gonzalo Suárez das Morga, curiosamente, foi o elemento que ten de western, de cousa americana, non? Porque Gonzalo Suárez é o introductor en España de Sam Peckinpah. Cando veu Sam Peckinpah a España, ele era periodista e anduvo con el, bebendo con ele e tal. Entón, é un admirador de Sam Peckinpah. E se tú miras, efectivamente, a versión que fixo Gonzalo Suárez das Morga e a comparas con unha película que se chama Grupo Salvaje, no título castellano, de Peckinpah, resulta que hai unha analogía tremenda. A diferencia que ali son os vaqueiros que van a tal, pero hasta hai un personaxe que podía ser o Mil Homes, que no caso da película de Peckinpah está encarnado por Ernest Borgnine, ¿no? Que é un señor que mentre van ao prostíbulo os compañeros, el queda facendo unha navalla ou algo cunha tal, como pasa nas Morga, que queda falando o Mil Homes coa comadre mentre outro vai tal. Bueno, entonces, hai toda... que pasa no Grupo Salvaje? Pois é unha relación, como o mundo do oeste é moi masculino, entonces ali a afectividade dos cinco é a través da amizade masculina, non hai ali a muller aparece como contrapunto, pero realmente é un mundo. Entonces todo hasta o elemento erótico, se queres, ou sobre todo afectivo, máis que erótico, está ali, non? Entonces eu creo que a Gonzalo Suárez, cando leo as Morga, acordoulle Peckinpah, que ainda non fixera a película, que a película é posterior, pero digamos, o mundo de Peckinpah, non? O mundo porque xa aparecen outras películas o mundo do oeste, da violencia, ou beber xunto, porque claro, nas películas de Peckinpah sempre hai unhos vaqueiros que de repente se pasan o whisky, empezan a beber unhas risadas fora de tal, bueno, que é o mismo que pasa nas Morga, non? Cando van á bodega e tal. Entón, Gonzalo Suárez fixo unhas Morga pasada por Peckinpah. En cambio, Ignacio Vilar fixo unhas Morga adaptado aos tempos actuais, non? E quen sabe que pasaría, pois, se a Morga se a fai, pois eu que sei, se a fai Emir Kusturica, por exemplo, non? Que é aquele director serbio que lle gustan os ambientes marxinais ou tal, pois faría unha cousa máis marxinal, non? Se a fai Pasolini, pois faría unha especie de Catone, non? É dicir que bueno, é unha, eso cada un entonces eu supoño que no caso de Holmes, pois adaptaron porque claro, a Pau Seco, Holmes ten un problema que tamén o tuvo as Morga de Ignacio, porque as Morga de Ignacio Vilar a mí chamáronme como dialoguista. De feito, moitos diálogos que hai ali, pois, son meus, non? Sí, non, aparece nos títulos de crédito, porque como querían adaptar aos anos 60, entón, claro, había que adaptar aos diálogos das Morga original, que está escrita nos anos 50, pero Blanco Amor escribe no galego do ano 10 ou tal. Entón, bueno, eu fixen uns diálogos donde non falan como Blanco Amor, falan como falaban os marxinados da Chavasqueira, do Barbaña dos anos 60, que son os que eu me criei e conocí, non? Bueno, entonces, pero recordo que nunha reunión coa produtora, que era unha produtora que agora ten moito éxito porque chamase Chelo Loureiro, é produtora de películas de animación, non? Bueno, pois esa nun primeiro momento estuvo no proxecto, despois deixou, non? E ela, o que dicía, de entrada dixo que non había posibilidade de vender de facer as Morga no mercado español, de vendela fora, actualmente, nin no festival, ni nada. Por que? Porque era unha novela que non tiña personaxes femeninos, excepto as putas e as gorrito, que está todo. Entonces, isto é o que dixo outra señora, que tal cual, entendes, quer dizer, que o mellor non, igual exageraba, pero algo hai deso, non? Entonces, quero dicir que, entón, claro, cando tens que adaptar se adaptas, pero claro, no caso de Blanco Amor é moi difícil adaptalo. Por qué? Porque se faz
se non trasladas, se a trasladas hoxe en día xa non é a novela aquela, non? A gracia da novela de Blanco Amor é que está ambientada nun ambiente marginal dos anos 1910 ou por aí. E entón, incluso o tema erótico, ten sentido naquele contexto, tal como está, porque por exemplo, cal é o momento culminante que aparece nas Morgas? Pois o momento culminante que aparece nas Morgas é cando o Milomes mira por riba dun muro dun pazo e ve que hai unha señora guapísima nun balcón dun fidalgo, e nesto sale o fidalgo e mete un lapote. Entón o home primeiro estaba admirado e depois, ante aquela cousa de violencia, e todo o resto da novela é unha cisma que colle o Bocas, que é o que por volver ali e ver aquela señora, porque para ele esa señora non é que represente xa un tema sexual, non, eso representa o gran mundo, representa o ceo, representa a elegancia, a beleza, todo o que non hai na súa vida, porque de feito el, que hasta ese momento pasaba bomba, xogando as cartas e cambiando navalladas, pelexando nos bares, nos prostíbulos e tal, de momento todo eso lle parece unha porquería. Entón empeza a deprimirse, entendes? É dicir, empeza a deprimirse porque dice, toda esta vida que hasta ahora foi tan parece unha merda comparado co ideal, non? Co ideal platónico, que con aquela cousa, a idea de excelencia que lle dá aquela imaxen da beleza daquela señora. Bueno, entonces, eso é o que desencadena a tragedia, porque o tío empeñase en volven ali, descubre que é unha boneca, entonces síntese burlado porque hai un fidalgo ali que se dedica a ter unha boneca tamén fuma narguilé, entón ele, claro, síntese burlado de tal maneira que entón é cando comete a bellaquería de ir violar a unha louca, non? Que antes deso nunca se lle hubiera ocurrido, pero é debido ao trastorno que sufre, non? E iso provoca a venganza do Milomes, porque o Milomes, que nunca lle importou que o tío fose ao prostíbulo todos os días, en cambio, isto se lle importou porque isto non é o prostíbulo, que era complementar, isto rompe co pacto, digamos, afectivo que hai, non que había, porque entón, porque o tío tamén se sente desplazado porque dice, bueno, entón agora, este tío agora quedou colgado daquela boneca, non? Bueno, o que pasa é que aí, entón, se tú trasladas eso de agora, pois é un problema, porque agora nadie queda seducido por unha, porque todo o mundo está farto de ver top models, non? Agora quen vai quedar seducido por unha... Entón, quer dizer, hoxe en día non ten sentido nada do que pasa nas Morgas. Non ten sentido porque, primeiro, actualmente non existe a represión sexual que existía ao tempo, non? E, polo tanto, se a trasladas agora, pois convertiría nun esperpento, seguramente, non? O sea, como moito, podría, porque pretendían a produtora, e Galaxia, que era a produtora, pretendía trasladala hoxe e meter incluso no prostíbulo unhas colombianas. Entonces, entón, a min cando me dixeron, mira, a adaptación como moito chega hasta 1960, porque o mundo das Morgas morreu nos anos 60. Se pretendedes traer aquelo aquí, pois perde toda a súa gracia, porque como entendes, que non, hoxe non ten sentido, cada cousa é... E entón, bueno, ese é un exemplo de como pode haber anacronismo, non? Entón, no caso de Holmes, se tú convertes a Holmes nunha cousa, porque Holmes, gran parte do seu encanto é que é un misántropo. Non é que sea un solitario, é que é un misántropo, un tipo que, excepto Watson, non ten relacións con ninguén, é un home frío, un home... É lógico, porque o Conan Doyle creou-no a partir de un tal Dupin, que é unha creación de Alan Poe. Non? Porque o Holmes non existiría se Edgar Allan Poe non escribira Os crimes da Rúa Morgue, non? O misterio da carta roubada e o misterio de Marie Rollet, que están protagonizados por o cabaleiro Auguste Dupin, que tamén é un tío frío, unha especie de intelecto privilexiado, pero un autista, vamos, que non está no mundo, e que resolve os casos sin salir da habitación, casi, só lendo os periódicos, non? O sea, unha especie de tal. Entonces, ainda que Holmes está humanizado un pouco, non? Pero Conan Doyle, claro, continúa a idea, porque Poe, realmente, a ver, ainda que hai quen di que quen inventou o xénero policial foi un tal Wilkie Collins, que tamén é inglés, pero eu creo que quen creou o detective foi Poe, como creou moitas outras cousas, non? Porque creou no terror, o xénero de terror, pois tamén
Pero, entonces, bueno, Holmes é eso, se lle sacas eso, bueno, pois pode, a ver, podes fazer outra cousa, pero entón é preferible escribir outra serie, pero se Holmes é un misántropo, e polo tanto hai que deixalo ali en Londres solitario, coa néboa, non? Nunha metrópole que xa tiña, porque claro, o que si é verdad é que a novela policial florece millor nunha gran metrópole. Por exemplo, en Londres, é que Londres é unha cidade que tiña 1 millón de habitantes cando se movía Holmes por ali. Se nunha cidade pequena como Ourense é un reto, porque falamos antes, porque non hai a complexidade social, non hai os crimes, non hai, entón tes que a ver, ao final a literatura policial naceu como un xénero urbano, de grandes cidades, naceu en Londres e París. Podes adaptar ao mundo rural, hai algúns escritores franceses que ambientan en ambientes rústicos, ou, por exemplo, hai unha película que se chama Las Diabólicas, dun tal que está ambientada nunha novela policial, que esa si é rural. As películas de Chabrol, todo eso, son de provincias, non? Bueno, no caso español hai aquel Plinio da Mancha, que é unha cousa costumbrista, non? E Camilleri fai un pouco así, é un costumbrismo nun ambiente pequeniño, de tal. Pero bueno, ten a súa complicación porque, claro, non ten esa variedade de personaxes. O Marañao en Ourense. Marañán Ourense, sí. Bueno, pero tes o reto, Marañán Ourense tes que meter, e iso que en Ourense si hai moitas, hai cousas, en Ourense hai caralladas como as que hasta hai cursillos tántricos, non? Que eso tamén tamén non hai, porque recordo un artigo de unha escritora viguesa, Resina Vega, que escribía unha vez en Tempo Novo, se falaba dunha amiga que foi ao fin de semana a un cursillo tántrico, non? Cousa que me valeu a vida porque automáticamente non? Descubrín o asunto, non? Bueno, pois nada máis. Bueno. Os parece deixámoslo aquí. Sí.